Tiña eu 12 anos, máis ou menos. Este como un faro de goma, encontrei un faro de goma no mar que fomos coller con peligro nunha lancha nosa. E o vendemos a uns tres e nos deu 1500 pesetas. E os 500 que me tocaban a min comprei un clarinete. E así empecé a profesión de músico. Pero non comprei eu, comprou no que me daba a min clase. Un tal Basilio de Corme, que era o que levaba a banda de Pontedés. Si, nunha tenda de música da Calle Real, chamaba Canoto Brea, na Calle Real. Había unha tenda de música que se chamaba Canoto Brea, tiña instrumentos, era unha SDO limitada. E pois empecé na banda de Basilio cedendo número, porque non tocaba nada. Tocaba nada porque empezaba a estudiar, sabía pouco solfeo. E cando pasaron uns anos, fui estudiando un poquillo máis o solfeo e empecé a tocar algo, pero case era todo máis de orella que por música. Bueno, me enseñaban pouco, pero non estaban moi preparados para dar clases para coa xente. Non sabía moito solfeo. Pero parábase pouco comigo porque non tiñan, unha que non tiñan tempo e outra que tampouco estaban eles preparados para dar clase aos alumnos de música. Non había solfeo, facían as leccións por escritas, escribían con redondas blancas, negras corcheas, sin método de nada, e así. E o pai tocaba, o pai sabía un poquinho máis que eu, fliscorno. Cando empecé eu, aprendi a tocar un vals. A primeira parte que era con solamente blancas, e negras. E empecé, mira, esta aquí, olá, é aquí, o mi aquí, e tal, e fíxeme, e meteu-me a primeira parte do vals ese, o profesor, o café do profesor. E resulta que as vellas dun pueblo onde estaba, fun para facer número, non fun para tocar, para facer cubrir unha plaza de profesión. Fun para facer un número máis, pero non tocaba nada. E as vellas escoitábanme e non oían nada. Pero depois, cando toquei esa cousa que tocaba, que era un vals, dixen as señoras, ai que ben toca este vals, este neno. Pensaban que tocabas ti, non? Era a única cousa que tocaba algo. E depois sabía que tocaba, daba os dedos, eu sabía tocar. Pero despois... Despois aprendiches? Despois xa deixei todo, a banda, empecé a estudiar un poquillo a noche de ali, porque ali non había como estudiar ópera. Si, ali non había moito. Non había nin como estudiar, nin había escolas, nin había nada. E menos profesor de música. Profesor non había ningún. Non estaban preparados para dar clase a un chaval cando empeza. Claro.
pois tocaba con el tamén, depois empezamos a tocar xuntos, collíamos as cousas todas de as cancións do oído e empezamos a tocar polos salóns hasta que marchei de Barizo. Tocabas todo, valses, pasodobles, é o que máis tocaba, moñeiras, jotas, pero tocábanos máis por collidas do oído. Alguna cousa que veían as xarancas a Malpica, eran xarancas. Entón estaba escoitando as cousas que tocaban. E as cousas que tocaban eles, algunhas tocaban nos depois, pero do oído. Non son, son os pequeniños sin batería, nin... Non chamaban no mesmo pueblo, no. En Barizo mismo, que en Barizo hai unha casa que ainda hoxe existe, que ten un salón pequeniño de... aí onde tocábanos. E en Mensa hai outro que ten un salón pequeniño. E non fai falta nin altavoz, xa non sabía, nin fai falta nada, nin batería, nin nada. E así tocamos hasta que collemos outro rumbo, marchei para a Marina e empecé a estudar solfeo. Estudei con brigada, que é veciño noso, veciño meu, de Cáncer, se chama Rafael Loureda. El tiña un pastor que se chama As Campanas de Añós. E vi me colleu moito cariño porque me enseñaba o solfeo, enseñaba moita cultura, algo de cultura, facíame preguntas, aprendi moito dele. E vi outro muchacho de Ortigueira, que era cabo, hoxe é abogado, ese rapaz. E tamén me colleu cariño e empezou a facer, darme clases de solfeo. E foi difícil a entonación, porque había un método que se chama progreso musical, que era difícil, estaba no conservatorio daquela. Era moi difícil. E estudei hasta o terceiro ano. Pero particularmente estaba comigo compás por compás, porque además estaba nun barco, que era o Canarias, e non había para onde ir. Pois era, cando se tocaba a descanso, non había nada que facer. Entón foi non que me salvou a min, que me daba clase o chaval. Era joven, da miña edad, máis ou menos. Era cabo primeiro, porque depois fiz sargento e depois fíxose abogado. Estude que era moi estudioso. E deixou a música. Sendo sargento, deixou a música. Ese muchacho foi no que me puxo a min a andar no solfeo, e había un señor que se chamaba Don Pío, que tocou o meu clarinete, un sargento, que tamén aprendi moito dele. Foi cando me para a Coruña, que seibe que fui para a Coruña e luchei, que eu sacrifiquei bastante, por pouco que fixo, sacrifiquei bastante, porque eran malos tempos, había que traballar algo por aí, e había depois empezar na orquesta, había que ir á banda, e estar todos os días no ayuntamiento. A plaza ainda estaba interino. Unha das cousas, porque cando era chaval faz moitas cousas, falas por ignorancia, atrevimento, ignorancia moi atrevida ás veces. Tocabas o que non sabías, que tocabas o que te salía, tocabas o que te salía. Pero eu tocando con o meu pai xa era veterano, non estaba ben preparado, pero era un veterano. E veu un señor e tocoulle no labio, tocando o fiscorno. E veu o pai colleu o fiscorno, deulle con na cabeza.
Entonces que un de mal pico un pesco, sí. O tío me xa tocando, dolle fuxilla así para dentro, po labio. Empezou a sacar polo labio, colleu o frescor, dolle no con la cabeza. E non rompeu. Non E rompeu. mollou, non? Así que fíjate, cousas hai cando eres joven. Pero eso é no ano, eu que sei, 36, no, 36, sí, 40, claro, 40. Xa choveu, Si, choveu.